Novas xornadas de competición na terceira federación. O Boiro verase as caras co Racing Club Villalbes, que se encontran uns postos por riba dos boirenses, mentres que o Noia enfrontarase ao CD Barco co obxectivo de saír da zona de perigo. Tras unha 11ª xornada de vitorias e derrotas, os equipos da comarca volverán a verse as caras cos seus rivais durante esta fin de semana, todos eles o domingo 23 de novembro. No que concerne ao CD Boiro, tocaralle sacar as súas forzas contra o Racing Club Villalbes, como visitantes no campo a Madalena ás 12 da mañá. Tentarán seguir pola senda da vitoria da semana anterior contra o U de Barbadas, algo que os deixou con 3 puntos a maiores e nun noveno posto na clasificación xeral con 15 puntos. Por outra banda, o club de Noia buscará solventar os malos resultados que levan acarreando dende o comezo da Liga. A semana pasada, os barbanzans disputáronse contra o AS de Compostela, que se impuxeron e lograron acadar uns resultados finais de 2-1. Ao contrario que os boirenses, os de Noia competirán na casa, no Julio Mato, ás 5 da tarde contra o CD Barco, rival que se atopa no 13º posto. Ambos buscarán seguir sumando puntos para, a súa vez, adiantar postos nunha liga que parece complicarse por momentos.